A Florenata do Taekwondo Galego darase cita este próximo sábado na Pabellón Municipal Agustín Mourís para participar no Campeonato Galego de Taekwondo, na categoría absoluta, na modalidade de combate. A competición organizada polo Club Maniotas en colaboración coa Federación Galega de Taekwondo e o propio Concello reunirá uns 100 loitadores chegados dende diferentes clubs galegos. No campeonato sairán os representantes galegos que participarán posteriormente no nacional. Está previsto unha participación de 100 deportistas de todo Galicia, de todos os clubes de Galicia. Neles contaremos pois deportistas medallistas nacionais, internacionais, un campeonato, xa che digo, de máis alto nivel que reunirá pois o mellorciño, non? Vamos a instalar 4 pistas con sistemas electrónicos, tanto en peto como en casco, da xeración 2, é o que se está utilizando actualmente pois, en campeonatos internacionais, campeonatos nacionais, incluso olimpiadas. En a Federación Galega tamén apostan, como ten que ser, non, para poder competir a ese nivel, chegar, poder competir nas mesmas condicións. Non? Dende o Concello Noiés destacaron o labor que desenvolve o Club Maniotas ao longo do ano, que fai posible poder organizar unha proba deste calibre no municipio. O interés e máis o traballo que está facendo a prol do taekwondo na modalidade WTF, agradecerlle tamén pois, o Club Maniotas que el representa pois, o esforzo por organizar todos os anos pois, unha proba de entidade do circuito galego, como concelleiro de deportes, poñerme a súa disposición, dicirle que o concello bueno, pois, está para axudar, como vimos facendo pois, todos estes anos. O club local participará neste campeonato cun total de 6 taekwondistas, 4 deles con escasa experiencia neste tipo de competicións, como é o caso de Óscar Ortigueira. Os outros dous, Sara Touceda e Alberto Berea, si teñen posibilidades de facerse co título no seu peso.